Chamáronos comunistas intervencionistas por querer prestar unha cadeira de rodas. Que vostede é intervencionista e comunista. E que a nosa moción era crear unha obxetoteca municipal, un servizo público para prestar obxetos que casi ninguén usa a diario e que teñen un alto custo para logo empregalo dúas veces. Unha medida que aforra cartos, reduce residuos e aproveita recursos públicos. Pois esta foi a resposta do goberno. Pero que somos comunistas, intervencionistas. Vamos a votar en contra. Este é o nivel dos argumentos da dereita. Nin explicaron por que a proposta era mala, nin sequera profundizaron nas alternativas, porque debater a proposta obrigaría a responder unha pregunta moi incómoda. Que ten de malo compartir recursos públicos para que a xente aforre cartos? Se reducimos o consumo, o capitalismo resíntese. Mudan o debate de que facer para mellorar a vida da xente cara a etiquetas valeiras. E vostede o que está impedindo a liberdade. Fíxate na contradición, falan constantemente de liberdade, pero cando PEC, libremente, propón poñer recursos públicos ao servizo da xente, chámano intervencionismo. Sí, intervencionista e comunista. Si que nos chamen comunistas non nos ofende, as nosas prioridades están públicas no programa político. Basicamente, defender a clase traballadora e poñer os recursos ao servicio da maioría social. Por que os que se autoproclaman liberais Non somos liberales, orgullosos diso. non profundizan en que significa iso? Priorizar o capital e o poder económico por riba das necesidades da xente. Ah, vale. Por iso renegan das políticas sociais e favorecen a especulación, como coa vivenda, a educación, ata a sanidade. Pa eles a especulación non ten límites. Unha postura con unha profunda pegada ideolóxica. Precisamente nós non se estrenamos por ideoloxías. Por iso sectores como os coidados quedan relegados ao segundo plano. Aínda non lles comporta grandes beneficios. Yo dito, nos gustaría argumentos, vale?